continuamos. Agora vamos coa... Perdón. A exposición dos pósters que están os pósters están aí expostos no pasillo, non, de entrada. Vamos dar paso aos representantes destas experiencias que se van a ocupar Mar e Guille de realizar este acto. Bueno, mentre esperamos a que Kiko vea ou si podemos ter os micros, porque a nosa intención é estar por aquí un pouco entre vos, polo medio. Antes de nada, queríamos agradecerlles ás persoas todas que participan nos pósters, que tiveran accedido a contar a súa historia, tamén a facernos caso durante todos estes días previos que lles dimos bastante a lata con toda a información que lles fomos pedindo, un pouco para condensar todo o que lles pedimos. Nada, son experiencias, pois eso, que foron escollidas, pois de algunhas que durante estes últimos 10 anos xa colaboraron coa sociedade e outras que tamén nos, pareceron de interese cos temas que hoxe nos traen aquí. Bueno, se non vamos, se quedamos así, pois creo que vou deixar o micro. Lo siento. Que se me va, que fales aí. Sí, para que quede grabado. Ben, pois va. Pois a primeira persona a que vou chamar aquí ao estrado é a Javier Fernández, que ven desde Vilariño de Conso, que nos ven contar a súa experiencia. Eu non quero facer spoiler de nada, que sexa el que vos fale da súa ganadería. Sí. Sí, claro, é que eu encima son enana. Buenos días, eu son Javier Fernández e teño 27 anos. Alquilei o monte da comunidade no pueblo de Castiñeira, en Vilariño de Conso. É un monte Hola. E poñemos pilas a isto. E hai actualmente unos 60 hectáreas de... Poden ir tornando. Actualmente son 400 hectáreas, as cales están cerradas por alrededor e por adentro hai 3 zonas que son perimetradas, a parte dos pastizales que son base. Despois hai que preparar. Já nos tuvimos a vaga dos incendios no mes de agosto e, por desgracia, quedou bastante todo queimado, só quedaron unhas 80 hectáreas sen queimar. Actualmente tamén hai 46 vacas nodrizas e das cales 10 son novillas para parir durante o inverno. Eu incorporei no ano 2023, pero montei collino no 22, que era cando acababa a concesión do anterior alquiler. Eu no ano 2022 xa puxenme e desbrocei 30 hectáreas, mais abonei con químico alrededor dunhas 20 nos pastizales. Pois no ano 23 foi cando incorporeime, mas xa chegaron as primeiras vacas. No ano 23 chegaron as primeiras vacas e no 28 de julio chegaron 19 vacas limusinas traídas de Francia e despois o seguinte ano, en junio, chegaron o resto de raza blonda Aquitania. Actualmente hai 46 vacas, teño un macho blonda o máis que explicar. Bueno, xa comentache o tema da afectación dos incendios. Agora en que estado estades? Está todo arrasado, cierre sobre todo. Hai ardidos entre pastizales e cierre perimetral de afora, hai uns 10 km de cierre ardido. Haberá que repolora durante o inverno e despois en monte das 400 hectáreas quedarían 80 sen arder.
Bueno, todas estas experiencias, o resto despois imos ter un tempo para estar fora tamén vendo máis en detalle os postres, porque é posible que non vexades moito. E tamén lle podemos facer máis preguntas a quen lle interese máis a súa experiencia ou o resto das que veñen a continuación. Vale, pois agora lle vou a pedir... Lle vou a pedir ao vídeo, como prefieras, ves hasta aquí ou como te sintas máis cómodo. Ahora, estábamos vendo unha experiencia dun gandeiro interesantísima, dun gandeiro, dunha explotación, e agora vamos a ver unha cousa un pouco distinta, porque en este caso son moitos gandeiros, el vos vai a contar o que fan. Moi bons días a todos. Gracias por contar con nós, ca visión da Comunidade de Montes de Baroña, que estamos en Porto do Son. E como dicíamos, somos gandeiros, sí, somos comuneiros. Somos veciños, xente que habita o territorio e que formamos parte da Comunidade de Montes. E entón non hai, os nosos animais, os que están no monte, son de todos os veciños. Simplemente que o gestionamos neste caso pois con personal propio da Comunidade de Montes. Non é cada veciño que vai ao monte, sino que os animales son todos da comunidade e neste caso, pois por eses empregados que ten a Comunidade de Montes. Temos 878 hectáreas de terreno. O monte, pois desde a parte do mar hasta un pouco unha parte máis alta e onde hai de todo, pero prácticamente está arbolado. Das 878 hectáreas, 640 están arboladas, é dicir, estamos traballando en zonas onde xa hai algo, onde hai uns árboles e teñen que coexistir a ganadería. Empezamos a introducir sobre todo cabalos, porque era o animal que mellor se adaptaba ao noso terreno e que comía o toxo, que é un pouco a especie máis abundante que temos neses montes costeiros. E daí, tiñémolo basicamente por abaratar custes de desbrose. E se non estaba cuantificado económicamente o beneficio que nos daban, porque non vendíamos carne, nin vendíamos nada, simplemente que aforrábamos na limpeza do monte. Pero pouco a pouco fomos introducindo outros animales porque necesitábase, porque se empezaba a salir, sobre todo zartas, silvas, xestas, e fomos introducindo outra ganadería, da cual sí que nos axudou unha reunión que tuveramos con Eloi fai uns anos, moitos anos, alá en Noia. Dixe, pois podemos introducir cabras e ovellas. E estamos aínda hoxe con ese proxecto de introducción de cabras e ovellas. E xa por último, tamén gracias a que na administración invertiron un diñeiro aí para facer uns pastizais nunhas zonas nas que nos consideramos interesante crear discontinuidade entre as masas forestales, porque en tema de incendios era moi interesante ou moi necesario, e sobre todo tamén ter ese alimento, ese pasto para os nosos animales, e foi cando introducimos vacas. Temos cabalos de pura raza galega e despois os que non teñen o pedigrí, digamos así, pois temos un acordo coa Universidade de Vigo no que creamos unha entidade de custodia do territorio para a conservación do cabalo galego do monte, denominámoslo así, e incluso os seus hábitats, entendendo a importancia que os animales fan no monte. Tamén temos no que é as vacas, vaca cachena, porque é un animal que se adapta moi ben ao noso territorio, ao noso entorno, e temos unhas vienesas que era dun veciño que se desfixo delas e, pois acollémolas nós ali na nosa comunidade. No tema de cabra e ovella, pois temos un pouquiño que hai por ali. Intentamos, sobre todo, explotacións de persoas maiores que se van desfacendo delas, pois introducilas no noso monte para que non se perdan eses animales, por tanto, ainda non temos aí moi ben clasificado a raza. É moi importante entender que a principal labor que facían estes animales, como dicía antes, era a limpeza do monte. Pero hai que transformar esa carne, porque ahora temos un produto con as características moi boas e ao final estábase vendendo prácticamente, no caso, por exemplo, dos potros, a precio regalado. Veñen empresas tratantes que buscan sobre todo para o mercado de Italia por aí e o que se estaba vendendo era moi, moi barato. E antes de vender barato, pois mellor dalle aos veciños. Entón, nas navidades fixemos uns embutidos, uns chourizos de carne de potro que lle demos ali aos veciños e gustou tanto que o cuñado na cena de Navidad sempre di, e isto onde se compra? E non se compraba en ningún sitio porque non tiñemos a venta. Entón, pois, se os veciños queredes, aprobouse en asamblea, pois vender, elaborar eses embutidos que non se facía unha industria cárnica. Entón, sempre dependemos de xente de fora. E dixemos, temos que ternos un espacio para transformar esa carne, non solamente de potros, sino dos outros animales que estábamos tendo. Entón, puxemos en marcha un centro de transformación de produtos cárnicos ali na nosa parroquia, que a día de hoxe saleu a noticia a semana pasada que firmamos un convenio coa Diputación para que ese centro sea colaborativo. É dicir, que non solamente sea para os animales de Baruña, sino que podan outros gandeiros, outras explotacións que teñan ali do redor, pois poder tamén transformar esa carne ali. Entendemos que é un proxecto moi interesante porque vai dinamizar un pouco todo o noso territorio. E entón, con eso tamén se consigue creación de empleo, un pouco todas as cousas de asentamento de poboación rural, entendéndonos, o rural Porto do Son,
Hai que disculparse moitas veces cando outra xente realmente sabemos o que é o rural e ali, bueno, pois non temos tanta esa presión, pero sí que estamos no rural e estamos dignificando o noso territorio, o que temos, os nosos montes e a parte, pois neste caso, a carne dos nosos animales. Bueno, somos un monte multifuncional, por tanto, os animales conviven en total libertad no noso monte, pero ademais con toda aquela xente que ven a él, vale, aproveitamento micolóxico, lógicamente a madeira, a resina, outros aproveitamentos que temos, e todo isto é complementario. Isto fai que darlle un valor non solamente económico, que é importante, sino tamén ambiental a todos estes territorios que temos aí na nosa zona. E un pouco así falando un tema da ganadería, creo que polo se chega. Moi ben, pois moitas... Ovidio, non te me escapes. Ven pa aquí, non te me escapes. Mira, unha pregunta moi rapidiña, porque é unha cousa que sempre chama moita atención cando vos escoitamos. A mí me gustaría saber, porque sodes un monte multifuncional, un monte que apostou tamén pola ganadería en unha comarca que xa non é gandeira, donde os animales que quedan son case animais de compañía. Como conseguistes convencer aos veciños e conseguir o apoio dos veciños para metervos en semellante aventura? Pois realmente foi fácil. Tivemos unha axuda aí do Laboratorio Ecosocial do Barbanza no que fixemos un estudio, un análisis de que era o tempo pasado. E o tempo pasado é da ganadería. Os nosos montes, os montes veciñales, prácticamente tiñan gando no monte. Hasta que daquela o ICONA, o Patrimonio Forestal del Estado, dixeron que os montes tiñen que ser productivos. E pensaban solamente en cartos, xa eran productivos. O que nos eliminaron foi esa biomasa forestal que despois se convertía nas cortes para a cama dos animais e daí era o abono para as nosas fincas, pois quitaronos esa parte do monte. E a ganadería que tiñemos, que tamén comía do monte, pois tamén se quedou relagada a outro tercer punto, apartada, para plantar, no noso caso, piñeiros. Por iso o noso monte está moi arbolado, froito desas repoboacións. Pero a xente tiña aínda na memoria que sempre había animales. E que animales había? Pois neste caso había moitas ovellas e moitas cabras, por iso nos interesaba introducilos. Máis cómodo para nós era o manejo dos cabalos, porque, bueno, o cabalo é un animal un pouco máis manejable e aparte, como temos lobo, digamos que, bueno, pois é un animal que non vendías, non tiña valor e a función que facía para manter o lobo controlado na parte alta e que non viñera para baixo, pois tamén era importante. Pero sobre todo eso, identificar que xa había animales e que a xente os quería. E entonces a xente era reacia a volver a ter animales nas cortes e volver a ter ese traballo, ese esforzo que xa facía tempo que olvidaran, que non sabían como era, pero que estuvera a comunidade. E neste caso, a ter empleados que os gestionara a propia comunidade era moi interesante. E o beneficio é non solamente, bueno, pues esas cenas ou esa carne que poden levar os propios comuneros, sino que teñan este espacio, este centro de transformación colaborativo para que eles, bueno, pues se se volven a animar a ter por menos un porquiño na casa, pues que teñan un espacio de transformarlo e sacarlle valor a eses produtos. Moi ben, e antes de darlle paso á seguinte persona que vai a contar a nosa experiencia, tú falabas do Laboratorio Ecosocial do Barbanza. Bueno, pois vou aproveitar que está Manuel aquí, que non lle parezca malo atraco, e me gustaría, porque Manuel ven da Fundación Ría, que é unha cousa moi rara en este contexto, pois porque son unha banda de arquitectos que están a cabo un traballo moi interesante no territorio. Entón, a min, o que me gustaría que nos explicárades que pintades vos en esta pomada e por que tedes tanto interés na produción gandeira. Bueno, moitas gracias a non un atraco, senón unha oportunidade tamén de presentarnos aquí. Bueno, son Manuel, acompáñame Claudia, que tamén é da Fundación e traballa directamente con Baroña neste proxecto. Nos somos arquitectos, nos traballamos un pouco mirando cara ao territorio en Galicia. Bueno, está fundado por un arquitecto de fama mundial, moi recoñecido, con moitos empleados no mundo, pero bueno, centrouse aquí en Galicia. Estamos mirando un pouco como preservar esos valores, en principio mirando cara aos edificios e vendo a ver que podemos protexer e como podemos facer as cousas mellor, pero claro, en Galicia, en canto miras ao territorio, xa estás inmediatamente no rural, e o rural é productivo, e nese rural pois vemos toda unha historia de aproveitamentos agroforestais, esa actividade tan necesaria para poder pois eso, protexernos dos incendios, xenerar riqueza e recuperar, digamos, todos esos entornos rurais. Nos realmente comezamos un proxecto en colaboración coa Universidade de Santiago na que empezamos a mirar como manexaban estas comunidades de montes o territorio e que podíamos aprender deses modelos pasados que eran multifuncionais, que eran circulares, que eran de proximidade, digamos, todos esos conceptos que hoxe están no Pacto Verde Europeo e nas políticas agrarias
xa estaba naqueles modelos, non? Entonces, como decía o vídeo, recollimos, digamos, esas aprendizaxes da súa man, pois nunha publicación, e despois o que servimos nós é realmente un pouco de conexión entre o mundo pois rural, gandeiro, agrícola, productivo, realmente, coa comunidade científica e esas políticas europeas, baixalas a terra e realmente coa xente que traballa o territorio, que habita o territorio, pois poder facer proxectos reais. Con isto, pois aventurámonos a desenvolver cada vez máis ese traballo do laboratorio ecosocial e montamos unha proposta que presentamos á Fundación Biodiversidade e conseguimos dos fondos Next Generation pois 2 millóns de euros que se aplicaron pois a mitade polo menos, 1,5 millón directamente no Barbanza, pois en contratación de personal, en facer moitas probas nese centro de transformación, en facer desbroces, peches, introducción de gando, meteuse pois eso, cabra en extensivo para facer cortalumes e para xestionar franxas de biomasa, e bueno, fixéronse plantacións, tamén estudio de solos, en pouco, digamos, esa integración. Polo tanto, Fundación Ría neste papel o que fai un pouco escoitar e ir acompañando esos procesos. Gustábame como describiches a sociedade, porque era ese acompañamento a aquelas granxas que necesitan ese apoio e que están interesados en telo, e nós un pouco falaba moitas veces con Kiko esa labor de entidade facilitadora que ao final vai acompañando, en un momento concreto ten que dar un apoio técnico que ven da man da universidade, noutras veces ten que dar un apoio legal que tratamos de incorporalo, noutras un apoio administrativo burocrático, pero moitas veces é simplemente comunicalo e conectalo con outras partes necesarias para facer este cambio. Así que, Bueno, moitas gracias, Manuel. Moi interesante ese acompañamento. Seguimos pola costa, un pelín máis abaixo. Os únicos representantes aquí da provincia de Pontevedra son a comunidade de Montes de Meira, en Moaña. Está por aí Sergio, que tamén che vou pedir que poñas hasta aquí. Eso, que defendas aí un pouco que na provincia de Pontevedra tamén temos espazo para non só ter animales de compañía e algo máis tamén de produción. Vale, nada, antes de nada, desculpar a ausencia do presidente, que por motivos laborais non pode estar. Eu son o capataz da comunidade, o que turra todos os días con as cabras, máis co monte, pero sobre todo coas cabras. Nada, non somos pioneiros tampouco, somos do mellor dos primeiros en Pontevedra, pero tamén está a comunidade de Montes do Rosal, que tamén iniciou canda nós máis ou menos a súa explotación, o sea que exemplos hai e se poden seguir. Bueno, recalcar, comunidade de Montes de Meira en Moaña, Pontevedra, porque xa temos anécdotas con esta historia. Nada, nós somos unha comunidade de montes de 450 hectáreas que iniciou o proxecto gandeiro no 16. Bueno, a Xunta Rectora nese momento pois entendeu de que facía falta o mellor pois a maiores de buscar unha multifuncionalidade do monte, pois facer outra xestión do territorio, non? Que nós, ante todo, non somos gandeiros, somos xestores do territorio, as comunidades de montes. Entonces, as cabras eran unha ferramenta para xestionar ese territorio. Entonces, nada, apostaron por esa iniciativa e se comezou, como pon aí, un rebaño de 100 cabras, e a idea era, máis que nada, pois manter o monte xestionado, limpo, hasta onde poidamos chegar, non? E a idea, bueno, aí o plano non se ve completo, se vos fijades, ou despois no póster fora, esa distribución do noso monte, os peches gandeiros que temos, que a día de hoxe temos 3, sería esa zona sombreada azul, que non se ve un peche gandeiro que está na parte de abaixo, e as zonas verdes son plantacións de frondosas, ou, bueno, máis que plantacións, xa frondosas consolidadas, non? E a idea nosa é xestionar o monte para prever a afección dos lumes, porque os lumes non van a desaparecer, por desgracia, cada ano están máis presentes e son máis agresivos, pero a idea é que nos poida afectar na menor medida posible, non? Entón, vedes sobre todo esa parte norte que a temos xa con bastante frondosa,
faltaríanos a parte sur que non se ve agora mesmo, pero, bueno, a idea é, pois, entre o rebaño, a xestión do rebaño, esas áreas de frondosa, como áreas de prevención, pois un pouco facer esa xestión preventiva do monte. Hai quen di que, bueno, que o monte debería estar todo arborado. Nos de 450 hectáreas, pois temos arborado, refírome a nivel productivo, non? Que todo monte debería ser productor. Se temos 450 hectáreas, todo productor, e ven un lume nos arde todo, non nos vale absolutamente de nada, non? É mellor ter, pois, a metade do monte ou así en produción e ter zonas de conservación que son necesarias. Conservación e prevención. No noso caso, somos un monte que está na área de influencia de Vigo, somos un monte periurbano totalmente, entonces tamén é necesario ter esas zonas de conservación, ter esas zonas de uso da veciñanza, zonas de preservación de mananciais, que neso estamos traballando e seguimos traballando. Nada, non me quería estender máis, que estou soltando aquí un rollo, que non estou tampouco moi acostumbrado a este tipo de actos. Nada, calquer pregunta, pois... Nada, moitas gracias. Bueno, pois dun monte no eixo atlántico vamos a unha explotación e, en este caso, a Ourense. Entón, lle vou a pedir a Javier Cotado que debe de andar por aquí. Non está. Bueno, Javier, perdón, é verdad, tennos que disculpar porque hoxe pariulle unha vaca e creo que tivo un problema con ela. Pero bueno, non sei se habería alguén que pudese... No, pero hai plan B, non hai problema, tranquila. Eu vos conto un pouquiño que a explotación de Javier, que está na Veiga, que era unha explotación que ten fundamentalmente vacuno, está xestionando ou recuperou 70 hectáreas e está englobado dentro de unha das aldeas modelo aprobadas nestes últimos anos. E entón, aproveitando que temos aquí, tamén moitas gracias por vir, a Carlos Díaz, que ademais é un técnico que está traballando detrás deste proxecto, que nos pode dar moita información sobre as aldeas modelo, pois lle vou a pedir que veña a sustituir a Javier e que nos conte un pouquiño sobre esta explotación en concreto e tamén sobre o que se fixo en esa aldea modelo. Sí, e de novo, perdón o atraco. Eu viña a escoitar, que non viña a falar. Bueno, bo día, son Carlos, como xa presentaron, son técnico no Banco de Terras de Galicia e, bueno, o Javito, que como coñecen na aldea, pois incorporouse a actividade agraria nesta aldea modelo. Unha aldea modelo, pois que non sei se coñecedes ou oístes falar dela, é un dos instrumentos de recuperación de terras que recolle a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, que se publicou no ano 21. Sí, 21. Bueno, que é unha aldea modelo? Ainda que o nombre pode levarnos a algo de despistarnos do que é un proxecto de recuperación. Recuperación de terra abandonada. Unha das características comuns dos instrumentos de recuperación, vou poñer 4 cousas en común. A primeira é que son voluntarios, quer dizer, se non está de acordo os propietarios dos terreos, non hai proxecto que vaya para diante. A segunda característica xa máis técnica é que a superficie mínima destes proxectos son 10 hectáreas, por norma xeral, tanto en aldeas como outros instrumentos. Outra, ten que haber como mínimo un 50% do abandono do terreo e ten que haber un acordo de como mínimo do 70% da superficie, é dicir, os propietarios que representan o 70% da superficie da aldea ou do polígono, neste caso, ou seña, teñen que estar de acordo en levar o proxecto adiante. Se todo iso non se dá, pois non hai proxecto. E que pretende a aldea modelo? Algo tan sinxelo como é recuperar a actividade agraria no entorno das aldeas. Isto, bueno, falaros xa antes dos lumes, no ano 17 tamén foi un ano malo para os lumes. A raíz deso creouse unha comisión no Parlamento
que traballou sobre os lumes. Esa comisión deu lugar a un ditame, e ese ditame, moitas desas cousas salieron nese ditame, pasaron despois a recollerse na Lei de Recuperación da Terra Agraria. Unha desas ideas que había era a aldea modelo como mecanismo para protexer frente ao lume as aldeas. Aí había hai un convenio da FEGAM coa Consellería de Medio Rural e cos concellos para limpar as faixas de alrededor dos núcleos. Pois apoiándose nese convenio se desenvolveron as aldeas modelo, que pretenden algo tan sinxelo como é recuperamos a actividade agraria no entorno da aldea, e se está recuperado a actividade agraria, pois se ven o lume, pois temos mecanismos de defensa e de paralo antes de que afecte as vivendas. E non sei que máis, aldeas modelo, sobre Meixide é unha das aldeas modelo, creo que debe ser das máis grandes en extensión, ten sobre 70 e pico hectáreas. Por nese perímetro son 600 e moitas parcelas e case 200 propietarios. A labor deste caso da administración nosa é falar con todos eles, convencelos do proxecto e que estén de acordo en ceder as súas terras para que unha persona, como neste caso Javier, as arrende e as poña en produción. Ese é un do exemplo. El ten, non me acordo que tiña, ten vaca verde, vienesa, ten vienesa. Isto é a Veiga, está aos pés de Penetrivinca, tamén hai acondicionante climático aí para o tema de produción de pasto e todo eso, que sabedes vos máis que a mí. Das 21 aldeas que hai, 18 están nesta situación, é dicir, xa se recuperou, xa están arrendadas, xa hai un produtor ou unha produtora encargándose de manter eses terreiros. E creo que das 18, agora falando, pensaba de memoria, eu creo que máis de 15, vamos dicir casi todas, están recuperadas a base a pastoreo. Ben enseña con vaca, ben enseña con ovella, con cabra ou con porco. Temos varias con porco celta, pero todas elas, a maioría de todas, están recuperadas a base de pastoreo. Bueno, pois moitísimas gracias. Bueno, despois, se tedes interese, tedes o póster exposto e entón podedes ir ali e ver máis contido sobre esta explotación en concreto. Ahora o que lle vou a pedir é que veñan aquí Alex Varela e Yolanda Pacín, porque vamos a ir de A Veiga a un lugar máis próximo que é Monterroso. Entón, quen dos dous vai falar? Non, fala ti. Bueno, bons días. Perdonade se non somos moi profesionales, pero é a primeira charla que damos así con tanto público. Bueno, por nada, imos vos contar un pouco o que facemos e o que temos. Pois, bueno, temos ovellas, cabras e tamén temos cabalos. Empezamos no 2020 e había sobre 20 ovellas do país. Ela ten 21 anos e eu teño 25. Empezamos con 20-21 ovellas e eran do país. Entón, claro, dicía yo ali, ostra, con estas poucas ovellas ou telas ou non as ter. Ou seguimos medrando ou as vendemos, porque estamos perdendo tempo, que o tempo é valioso e iso nunha cousa que ao fin e ao cabo non nos quita de nada. Entón empezamos así de broma a ir vendo ovellas, a ir vendo razas. Liamos moitas razas que atopábamos e todo, e empezamos a comprar así de broma. Hoxe hai 340 reproductoras, 50 cordeiras de recría, 17 cabras e 4 cabalos. Bueno, hectáreas temos sobre 34 arrendadas, e despois no tempo de inverno temos, debe ser 36, que son dunha granxa de leite, que mentras non ensilan nós pacémosllas. Claro, o que aforra cartos tamén, porque non ten que triturar as fincas e nós mantemos os animales. E despois o noso manexo, pois utilizamos mallas eléctricas con pastor e todos os días as cambiamos de parcelas. O que conseguimos con eso foi menos carga parasitaria
Bueno, que as fincas tampouco sufren tanto ao non estar todos os días encima delas, están tamén mellor. E despois os cordeiros empezamos botándoos fora, pero o que víamos é que non ganaban, tiñamos uns carneiros moi bons, pero víamos que os cordeiros non ganaban peso, iban fora, botaban moitísima barriga, pero non lle vías un desarrollo bon. Despois, ao cabo dun mes e medio, claro, había que desparasitalos, porque collían moitos parásitos da erva. Entonces empezamos a probar con un lote deixando dentro, a ver como iba. Había unha diferencia enorme, xa de parásitos, de kilos, pero unha barbaridade. Entonces xa este ano na primavera houve 250 cordeiros e deixámolos todos dentro. Bueno, con 2 meses xa botaron sobre 14 kilos en canal. Dixemos, non, fora non poden ir que non... E además que non nos desparasitamos ni nada, o sea, forras cartos e ganas en peso. Bueno, despois as razas que empezamos a meter foi a charolesa, a sulf, a dorper, a azul do mar e Texel. E tamén había alguna así xa cruzada gallega, que ao principio eran todas gallegas, pero no noso sistema non funcionaba. Entón empezamos a quitalas e deixamos así algunas xa cruzadas. E agora o que intentamos é conseguir unha raza híbrida, o sea, non puras, senón ilas cruzando, fanse moito máis duras, os cordeiros aguantan moito máis, e agora o que intentamos é quedar ca azul do mar, xa que no noso manexo é unha raza que po noso estilo vai moi ben, medran ben e aguantan moi ben o frío e todo. Bueno, que as cabras queremos seguir aumentando, pero bueno, de momento queremos intentar cerrar mellor as fincas porque non son como as ovellas, non? Queremos ir experimentando tamén con elas, ir metendo as cabras sí que son gallegas, pero bueno, tamén queremos ir probando como as razas, pero como dixen antes, preferimos primeiro intentarlas cerrar ben. Bueno, cos cabalos tamén hai 4 e queremos tamén intentar ter algún máis, e ovellas por seguir medrando polo menos hasta 500 ou así. É pouco máis que dicir. Bueno, eu non sei vos, pero é un gusto, non é un gusto escoitar esta xente nova. Jova, é que, de verdad, parabéns porque estades facendo unha cousa impresionante. Eu o que me gustaría é que nos contárades que foi o que levou a 2 mozos tan novos a metervos en unha explotación, a tirar por unha explotación de ovellas. Por que quedastes? Pois antes xa na súa casa seus pais xa tuveron ovellas hai moitos anos, chegaron a ter sobre 250, pero o que pasa, eles sí que as tiñan en montes comunales e era de varios veciños, entonces un ano veu o lobo e matoulles unha animalada de ovellas e ele ainda era pequeniña. Entonces, claro, ela non a deixaron ir a ver as ovellas e ele gustaban xa de moito de pequeniñas ovellas, que de feito tiña unha que lle chamaba que lle daba as galletas. Entonces, claro, quería entonces o nai non lle deixou, dixo que non. Entonces, claro, ela xa empezou a desconfiar, porque sempre deixaban ir con eles entonces ele ao cabo dun cacho quedou así na casa e viu o remolque que viña cargado pero unha burrada de ovellas mortas. Entonces, claro, ela viu eso e empezou a chorar e como que lle escolleu rabia. Claro, despois vías tan indefensas que non quería, xa non lle gustaba tanto, pero claro, despois xuntouse a min tamén me gustaban moito as ovellas entonces, claro, empezou a encariñarse con elas, de feito hai unha que ten agora 15 anos que non me deixa vendela porque é como se fora a filla dela. De feito, está no establo e tives un animalado de ovellas e chego eu e, bueno, ainda me va facendo caso ou tal. Chega ela e chama por ela e ven desde o final do establo buscala ela. Entonces, como lle empezou a gustar, empezamos así a medrar os dous. E como os dous nos gusta o mismo...
Ai, sí. Bueno, eu empecé antes de conocer a ela, nós xa tuberamos, xa digo, había sobre 15, 20 ovellas. E para empezar con nós antes tuberamos vacas. Pero despois meu pai era arbañil e traballaba toda a semana fora, e entonces, claro, chegáramos a ter unhas 28, 30 vacas. E claro, era a miña nai sola con todos os animales, porque meu pai viña os fines de semana e xa estaba canso de toda a semana e pois os fines de semana tiñase que poñer con eso. E entonces decidiron vender as vacas. E pasou algo como a Yoli tamén. Tiña unha vaca que era moi amiga, o sea, quería moito. E cando vin marchar no camión, tamén como que lle escollín ese xa de desánimo. E claro, vía o establo parado, e vía todo así medio abandonado, e eu tería sobre 10 anos ou así. E trouxeramos un cordeiro pequeniño para a festa que sempre traíamos. E ese era pequeniño, pero moi pequeniño, que lle dera o biberón. E pois o año era como se fora un can. Viña comigo, de feito, viña comigo á parada de autobús e viñame a esperar e todo. E claro, despois o mes da festa, dixo miña nai, bueno, pa a semana que ven hai que matar o año. E dixo, no, o año sintocho moito, pero non o mates. É como que non porque queres o año, que non che dá un solo, non che dá rentabilidade ninguna. O año non o matas, busca outro que este non o mates. Bueno, xa falaremos. Entón foi quedando así a cousa, que darían 15 días para a festa. E dixo miña nai, mañá despide todo o año que sintocho moito, pero ten que ir para a cazola. E dixenlle eu, no, se me matas o año, sintocho moito, pero venche todo suspenso. Pero como que? Quen che aprendeu a ser así tan chantajista? E dixenlle eu, bueno, ti proba, se o matas, eu suspendoche. Pero que o año non che dá nada, tal e cual. E dixen, bueno, ti se mo deixas eu aprovecho todo. Seguro? Sí. Bueno, entón chegaron as notas, viñan todo aprobado e quedou. Pero claro, despois o año era eu o año, e eu polas tardes iba a estudiar e iba co año para hacer. Pero a mitad das veces estaba deitado a min, porque claro, ele solo. E dixen, un día así estábamos os dous e dixen, tienes que buscar unha compañeira que ti solo aquí, meu vello, aburreste. E dixen, entonces eu estuve pensando, dixen a miña nai, mamá, se me compras unha ovella, volvo-che a probar todo. Non che compro máis ovellas. Pero ti, vendemos as vacas e non queren nos meter coas ovellas. E xo, me veño, unha ovella nada máis, prometo que non che pido nada máis. E vas a probar todo? Sí. Veu todo aprobado e veu a ovella para casa. E, pois, a partir de aí, empecé coa ovella e o carneiro, empecé a criar, a ir deixando, e hasta hoxe. E foi así. Bueno, a ver como remontamos esto. Pode ser que sexa alguén que vos vai a dar algunhas pistas sobre que podes facer coas cabras, porque agora vai falar con nos Maribí, que ela, bueno, xa vos contará, pois eso, principalmente creo que conta con gando cabrún. Podes levantarte si queres, pero non me fagas como o resto, que están mirando así para a pantalla e non miran para... nada, pois xa vos dixo. Bueno, eu son de Sobredo, unha aldea do Caurel, de 780 metros. Como a maioría das aldeas que quedan por ali están todas abandonadas e con pouca ganadería. Nos últimos anos no pueblo só quedaba unha explotación familiar de 10 ovellas e 2 vacas. No 2019 regresamos de Lugo para Sobredo, despois de 20 anos. No 2020 trouxemos as primeiras cabras. 6 cabras. Ca idea de recuperar un pouquiño as fincas que estaban abandonadas. Despois viñeron 30 máis, e depois xa empezamos a recriar hasta o día de hoxe, que temos 73. No 2022 houve un gran lume. Hai que decir que salváronse as casas e o pueblo gracias ás fincas que estaban cultivadas e nas que entraba o ganado. Entonces, despois do lume, no 2024, despois do lume empezamos a pensar na idea de facer un peche con unhas hectáreas de pasteiro.
Gracias á axuda de Eloi e de Víctor, teño que decir, que estuveron aí encima sempre, conseguiu cerrarse no 2024 empezar o peche. Fixéronse 14 hectáreas e 4 de pasteiro, a 940 metros de altitude. Conseguiuse, gracias ao programa Que Non Arde, un refuxio para que se gardaran. E pouco máis. Antes o manexo era con mallas como Alex e Yolanda, creo que era, sí. Con mallas electrificadas, pero, bueno, as cabras non obedecían nada as mallas. Era un sin vivir. Bueno, terminaron agora os traballos, levan sobre 15 días no peche, cambiou unha vida 100%. Ao 100%, a verdad que sí. E pouco máis. A idea é seguir recriando, aumentar o rebaño, incluso meter o mellor ovellas ou algunha vaca, e, bueno, seguir aumentando. Bueno, a túa historia é interesante tamén porque me comentaron que ti eres unha persoa nova entrante, non? Que non tiñas un antepasado, digamos, ou non viñas con un acervo familiar dedicado a... Sí, bueno, meus pais tiñan vacas, pero, bueno, nós empezamos de cero. Eles siguen cas súas 2 vacas e a explotación esa familiar, pero nós non collimos a explotación deles, nós empezamos todo de cero. Viñamos para ali, fixemos a nosa casa, compramos toda a maquinaria, compramos as 6 cabras e empezamos, de novo todo. Entón, houve moi, en grande medida, a axuda tanto da sociedade galega, ¿no?, como o resto de entidades. Podes nos contar un pouco? A miña idea era facer un pequeno pasteiro para ter máis erva seca, bueno, porque ali é unha zona de pouca erva que tiñamos que comprala moitas veces. Pero Eloi e Víctor dixeronme que había que facer un peche para ter unha vida un pouquiño máis levadeira. E así foi como ca axuda deles empezamos a pensar na idea de cerralas. E, bueno, levan ali 15 días ou algo máis, é unha maravilla. Unha maravilla. De momento non tuvemos problemas co lobo, espero non... A ver... Pero, bueno, permíteme ter días libres así como hoxe para poder estar aquí, que antes, tiña máis complicado. Mira, o caso de Maribí, como outros, como foi o caso de José de Teixeira e tal, é que traballar nestas condicións, sin saber nada, tú traballas con cabras, entonces mátaste a traballar. Mataste a traballar e a chamada veu por medio de Isabel, da oficina comarcal de Quiroga, que nos puxo en contacto con ela, non? Entonces, bueno, tiñamos a experiencia concretamente do caso de Teixeira, que foron máis de 20 anos, casi 30 anos de utilización dun espacio moi difícil, como son todos estes, non? E o problema é que hai que, sobre todo con cabras, con calquera animal, hai que andar sempre detrás, arrastrados con eles, non? Entonces, necesitas espacios donde tú poidas, durante temporadas, deixar os animais seguros. E que che poidan permitir, desplazarte, vir aquí, en fin, esas cousas. Que é un concepto, non sei se é innovador, pero por lo menos penso que se viu en gran medida da miña cabeza, non? Voume atribuir ese método. E realmente funciona, non? Porque esta xente necesita ter calidade de traballo, pero necesita sobre todo ter alivio, que non... que pode faltar días, que podes tal, que podes, sobre todo traballando con este tipo de animais, non? Porque tú podes deixar ao mellor, como era o caso deste home de Teixeira, ao mellor podían estar un mes prácticamente sin ningún, máis que vigilancia, non ter que meterse a cara todos os días, non? E isto é unha das claves, debe ser que en 40 anos debe ser a primeira vez que volven os animales, os herbívoros, que non sean corzos ou deso, aos montes
de Sobredo que van enlazando pois cos de Seceda e probablemente cos de Vilamor e tal, e bueno, aí facendo unha barreira realmente efectiva contra o lume. Levará moitos anos, pero é así. Si queres comentar algo máis. Pasamos a seguinte. Nada, despois igualmente podemos ver os postos. Bueno, pois agora é o turno de... Seguimos na montaña de Lugo, pero con Marcos Fernández Guerra, que non sei... Vente para aquí, Marcos. Estuvemos vendo exemplos de montes veciñais en Mao Común que xestionaban eles os seus propios rebaños. Isto é unha cousa que ten bastante que ver cos montes, pero con un modelo diferente. Contanos. Bos días a todos. Antes de nada, dar as gracias a Eloi e a esta Sociedade de Pastos polo traballo que levan feito e por invitarme a compartir con vos a miña pequena experiencia. Pois nada, esta andadura comeza polo 2015 con 28 vacas de raza autóctona vianesa, sin ter moita idea de nada nin do que queríamos, por enredar prácticamente. Empezamos aí a... Bueno, pois tiñamos unhas parcelas desbrozadas, pensamos en sacarles un aproveitamento. A primeira idea eran arándanos, despois, e ao final decidímonos por probar con estas vacas. Probamos, trouxemos 28 vacas de Ourense, de Cima de Vila concretamente, metémonos aí nun desbroce, e despois a base de informarnos, bueno, pois intentamos un pouco formarnos porque prácticamente non tiñamos idea do que era ganadería, eu nunca tuve vínculos ningún ca ganadería, nin nada, empezamos a formarnos, a preguntar, a ver, e demais, e decidimos que, bueno, que era viable, que se podía facer algo, collelo máis profesionalmente, xa no 16, e incorporámonos a ganadería con a axuda da administración. A partir de aí empezamos a medrar un pouco e recuperando terrenos, a facer algunha analítica, ver o que se podía facer e que raza se podía adaptar máis a ese terreno que tiñamos. Bueno, así pouco a pouco medrando, comprando algunha máquina, despois cambiando por outra mellor e despois hasta chegar ao día de hoxe. Esta era unha comunidade, as outras comunidades veciñas, ao ver o funcionamento, que os montes estaban limpios, que había unha produción e demais, pois, oye, interesa por levar esta tamén? Oye, interesa, a día de hoxe, pois, temos 4 comunidades, máis ou menos un total de 1000 hectáreas. Como? En Balsa. En Balsa, que era traballo. Aproveitamos uns desbroces que fixera a administración, pois cerrámoslos nós e metemos aí os primeiros. Agora temos un total de 1000 hectáreas máis ou menos, o que pasa que moito é forestal, hai moito pinar, é moito... os cachos máis bons, onde mellores analíticas tiñamos e demais, pois fixamos pasteiros e o resto pasto arbustivo, desbroce, dependendo como pida. Generalmente, se son uces que as vacas se aproveitan, pois cada 2-3 anos, e se xesta e silvas, pois todos os anos trituradora. E pouco máis. O sistema de explotación é extensivo total, en ecolóxico. Cebamos parte da cabaña, dependendo das limitacións de espacio que temos no cebadeiro, e o resto vendémolo a destete. A maioría é todo vianesa, en pureza, e despois temos en Asturias, porque nós somos linde con Asturias, é unha das comunidades de Asturias que viu o sistema, dice que se queréis levar esta tamén podedes. Entón temos outro C en Asturias con limusinas. Por que o das limusinas en Asturias? Porque en Asturias si hai máis proximidade de casas e demais, é un manexo máis... son un pouco máis mansas que as vianesas. As vianesas están arriba na serra, no monte, cos condicionantes de climatoloxía e a calidade do alimento, que non é o mesmo. Non é moito máis fácil de manter, adáptase moito mellor a vianesa que a limusina. Entón, por eso, no monte temos vianesas, e despois nas zonas máis próximas ás casas, máis productivas e demais, pois limusinas. Mais ou menos eu creo que é así. Mira, eu quería che preguntar, porque eu entendo que sodes unha sociedade, verdad? Sodes ti ou outro socio? Dos. Ah, como persoas físicas.
E os dous non tiña desvinculación anterior coa actividade agraria? Este rapaz tiña unha vaca na casa. Vale. O sea, que tú eres o que es un novo entrante, non? Contanos un pouco como te metiches a eso. A verdade que non ten moito que contar, mas do que dixen, eu, bueno, pois sempre me gustou moito o campo e o monte, eu son guarda rural, fume a Madrid, estuve en Ourense, estuve en moitos sitios. En Ourense foi onde vin o manexo deste ganado, onde vin as vianesas por primeira vez e como funcionaban as comunidades de montes. E cando volvín de Madrid, que me fun por Ourense, pois este rapaz dixe, oye, temos aquí un monte, como o podemos aproveitar? E foi así, enredando, pois vamos ter unhas vacas e metelas para aí. Isto foi crecendo hasta chegar a día de hoxe. Non ten moita máis explicación. Vacas. Hoy debe haber sobre 283 vacas madres, 30 algo de recría, máis 120 algo becerros. Hai un lote. Vale, gracias. Vale, pois moi cerca de Pontenova ven Uxía Salvaterra, que é a verdad... que non está. Bueno, pois nada. Teñamos a experiencia eso, de Uxía Salvaterra, que eu creo que moitas a coñecedes seguramente, bueno, pola súa familia. Pero tampouco teño moito que contar, que tampouco coñezo tanto. Non sei se queres o mellor introducir... Si sai unha... Nos dá tempo, é verdad. Vale, pois presentaste, porque xa o resto que quedan. Adiantamos e lle tocaría agora a Sergio, que... Sí, ánimo, va. Bueno, xa veredes que tamén moitos xa o conocedes, pero é unha explotación ben especial. Casi é un supermercado, casi, no? Con un amplio número de referencias. Sergio. Bueno, eu son Sergio, voume tirar a piscina. A última vez que fiz así me chamou o periódico ao día seguinte. Debo ser a explotación máis pequena que debe haber en Galicia que viva desto, probablemente. Gestionamos sobre 30 hectáreas certificadas en ecolóxico. O que sí que fixemos foi, en vez de traballar toda unha especie, pues diversificamos todo o que basicamente empezou con horta, en que xa había, eu collín unha explotación de vacas e fomos incorporando especies hasta conseguir unha cousa rara, non? Como facemos aquí o colega máis eu, e non sei que máis podemos decir. Sí que fixemos non só a diversificación, senón a venta directa, non? Sí que foi un reto desde un principio intentar conseguir vender todo o que se producira, vendelo nós. Eso implica que eu solo produzo porque vivo basicamente da miña muller, porque eu non vendo nada. Entón, non é de coña, a ver, é en serio, ainda que falo a veces un pouco serio, é así. Porque realmente todo isto funciona porque ela dá vendidamente todo o que se dá producido. Ainda que sea pouco, é unha ventaxa, pero tamén implica necesita un tempo basicamente de dedicación exclusiva para a venta, que non é ninguna coña. E si debemos ser dos poucos, por eso me refería antes, dos que realmente o ingreso familiar é a propia explotación. Non ningún dos dous traballamos fora, ainda que fago cousas a maiores, pero non é unha unidade económica a maiores. Por eso decía o tamaño probablemente sea da máis pequenas. E non sei, sigo sendo un aprendiz de gandeiro, porque sí que non, ainda que a muller sí que proviña dunha explotación antigua, pero era de leite. Todo o que fixemos a maiores foi totalmente diferente. Eu sí que non proviña de agricultura. Nada máis. Como ele de poucas palabras, pois vai a ver. Eso era o que iba a preguntar eu. Pero que produces? O sea, porque xa vades saber que cando dicen que era un supermercado é que realmente é un supermercado. Xa me están poñendo podre aquí detrás, que vos estou escoitando. A produción diversificada ao máximo. Produción animal, vacún, ovino, porcino,
ovino, cabrún, polos, ovo máis de, bueno, galiña de posta e polo de engorde, e, bueno, ahora metín abellas, pero por rizar o rizo nada máis. A parte da horta, producimos cereal, vamos. Todo o que te podes imaginar menos cartos. Bueno, so sí, o paso este ahora, como son un friki do flipao, pois metímonos na aventura de facer un centro de transformación propio para a elaboración de carne, non? Para cerrar o ciclo e non ter que depender de outras externalidades. Vale. Como eu entendo que o xe ainda non chegou, non? No, pero... Vale, pois entón lle toca a Xosé, que me vades a permitir aquí un momento destes de tal, un dos meus exalumnos favoritos, o sea, porque é un orgullo ter formado aquí a este rapaz. Que tal, moi boas. Bueno, eu son Xosé, veño de Casa da Fonte. Casa da Fonte ven dunha granxa familiar alá no Val de Lemos, no concello de Pantón. Bueno, a nosa principal actividade é a produción de produtos lácteos. Elaboramos nos mesmos ali na granxa, temos un obrador. Vimos manexando alrededor dunhas 110 hectáreas, entre 5 parroquias por ali diseminadas ali na zona. É un dos problemas que temos nós, que aínda que, bueno, temos unha superficie máis ou menos axeitada, témola moi diseminada, e iso influyenos tamén moito pois polo estado que temos dos camiños, as parcelas e demais, que moitas veces, pois, bueno, este ano que estaba tan de moda o tema dos incendios e as vagas de lumes e tal, e falaban do traballo que facemos os gandeiros para previr todo eso. E claro, eu acordámeme que, bueno, ali os concellos, pois, bueno, todo o mundo falaba deso, pero despois nunca se acordan de arranxarnos os camiños, non? E para nós é o principal problema que temos, porque temos continuamente averías, perdas de tempo e todo eso polo estado que hai. E desde que eu teño, bueno, iba a decir, desde que teño conocemento, non sei se teño ainda hoxe, pero desde que teño uso de razón, eu non recordo nunca que se arranxara ningún solo dos camiños por os que nos andamos. Bueno, ademais desto, pois nos un pouco, pois como dicía Sergio, nos, bueno, tamén producimos porco, temos tamén aves, galiñas para posta e polos para carne, e facemos a venta directa nos desde a granxa. Nos a venta directa facémola directamente pois con empresas de transporte en frío, mandamos a toda a península e Baleares. Un poquinho tamén por o que comentaba do espallamento este das parcelas, foi por o que meteramos alá por o 2014, creo xa, unha sala de muxido móvil para poder aproveitar as parcelas que tiñamos un pouco máis alonxadas. E, bueno, buscamos un poquinho a diferenciación, pois facendo, certificando a produción de lácteos solo exclusivamente a pasto, non damos nada de concentrado, nin facemos ensilados, nin nada deso, manexamos todos os animais en pasto, con movimentos continuos, diarios, facemos, bueno, 2-3 movimentos por día, e ademais, pois, bueno, como somos unha zona que tamén temos unha seca moi importante de verán, pois eso levounos a ter que concentrar os partos no outono, e facemos un pequeno parón aí a finais de agosto, durante o mes de setembro, principios de outubro, pois temos a actividade así un pouquiño paralizada para que a xente tamén poida coller as vacacións e demais. E un pouco, pois, bueno, a forma que temos de traballar e eso, non sei, calquera dúda, pois, bueno, xa nos vades preguntando. Bueno, eu teño que decir, non sei se tú te acordarás, que me encontrei un día cando estabas empezando nesto, contigo na xunta, me dixeches que te incorporabas, e entón dixenlle, pero pasa esta carne, verdad? E dice, non, vou continuar en leite. E eu non che dixe nada, pero me sei, bueno, en leite, en Pantón. Bueno, pois aí o tedes, dando valor, porque ademais, quero dicir que conseguiches non solamente diversificar, sino valorizar o teu produto. A min o que me gustaría é que nos contaras onde vendes, onde están os teus mercados. Sí, bueno, nos a verdad pasamos por diferentes fases no proceso da transformación e a venda. De primeiras, pois facíamos nós mesmos o reparto por, digamos, un poquinho máis comercio local, andábamos máis por a metade sur de Galicia. O que pasa é que desde fai 2 anos pois cambiamos porque económicamente non iban moi ben as contas e
E foi cando pasamos tamén a certificación de buscando un poquinho unha diferenciación máis do produto, índonos a un produto 100% a pasto, e a partir de aí empezamos a traballar todo xa con empresas de transporte, e ahora mismo pois mandamos a maioría vai para cliente final xa directamente, que nos fan o pedido directamente á granxa. Sí que traballamos con algunha plataforma de venta online que fan un pouco de intermediarios, pero basicamente a maioría dos nosos produtos van directamente ao consumidor final. Consumidor final, é dicir, como vivenda unifamiliar ou como varias familias que se agrupan entre elas como pequenos grupos de consumo. Eso que nos permite ter unha produción un pouco diversificada permítenos tamén acceder moito máis fácil a esa xente, porque non é o mesmo ter que comprar todo de produtos lácteos que si poden levar uns pedazos de carne, uns ovos ou algo así. A idea, eu tamén son un ferro defensor como Sergio da diversificación por os beneficios que conleva para o medio. A nivel económico tamén deberían ser beneficios, ainda que, el tamén sabe que non sempre é así, Xan tamén podería falar deso, pero estamos loitando para que eso vaya indo sempre a mellor e, non sei, seguindo un poquinho nesa idea. O que che decía, basicamente as ventas son directamente ao consumidor final desde a granxa. Gracias. Non sei se chegou... Sí. Bueno, eu coñecín a Xosé nunha charla que organizaches tú ou non sei, pero sí. Debeu ser aquí, sí. Estaba, con varias máis e dixen, teño que ir. E iso que daquela xa cambiou bastante o conto que empezaron a chegar os porcos, as pitas e todo. Pero Elba, chejar encher. Tócache agora que, tiñamos aquí a Elba da Granxa Teixeiro Pistón, que tivo que vir agora, pobre, despois de clase, correndo. Nos vai falar tamén da súa explotación en Becerrea. Pois nada, eu son Elba, da Granxa Teixeiro Pistón, e sempre digo que son esa que está no medio entre Teixeiro e Pistón. Entonces, nada, nos empezamos con 4 cabras para limpiar o finca do lado da casa. Ao final xa non son 4, son moitas máis. Nada, temos cabra galega e cabalo galego. Dedicámonos, empezamos limpiando as nosas fincas, as dos veciños que vían que as nosas estaban limpias e querían que as limpiáramos tamén. Agora intentamos limpiar o que veñen sendo montes da zona ou de concellos que están ao lado o que sea para sacar o proveito da alimentación e así tamén axudar á prevención de incendios que este brao estiveron así moito en auge. E nada, vendemos cabrito e potro para, de carne. Vendémolo ben a señora do pueblo que quere o cabrito, é dicir, polo boca a boca, e agora tamén empezamos a vender a grandes colectividades, a comedores ou así en xeral grandes lotes. Tamén vendemos para as femias de tanto cabalo como cabra para recría e para seguir ca prosperidade das razas autóctonas que son tanto a cabra galega como o cabalo galego. Así, un pouco en general eso. Vale, a túa intención, sei que estás estudando, cales, tes algún plan así a futuro ou cal é a túa intención? O mellor, non sei, dinos tú, non vou dar ideas. Nada, eu agora estou estudiando veterinaria. En principio a miña idea é facer grandes animales, entonces quedarme en Becerrea, nos Ancares, que é de onde somos, que nada, poder compatibilizar ter unha explotación da forma que nos atemos, que é en extensivo puro, co meu traballo, que sería a clínica en grandes animales. Entonces eso, seguir cas cabras e cos cabalos, A visita desta tarde, que tamén é a zona de Carballo Vivo en Friol, creo que tedes algunha colaboración con eles, non sei se falache, porque estaba aquí... podes darnos algunhas ideas para tamén saber o que nos vamos a topar en parte.
Pois nada, fai xa, bueno, non sei en cuantos anos, pero uns cuantos, empezamos a traballar co Monte de Carballo en Friol porque José Manuel conocía a meus pais, eu non sei como se puxeron en contacto, pero bueno, o caso é que acabamos colaborando. Nada, nos, bueno, eles teñen cabalo galego principalmente no monte, úsano para manter limpio o monte, bueno, teñen plantacións de pinos, entonces para ter limpio os montes e todo eso. Que pasa? Que se atoparon con que o cabalo solo lle espacía a erva, entonces salíalle silva, e desde o momento no que lle salía silva, os cabalos xa non furaban entre os pinos e simplemente limpiaban o que viñan sendo as beiriñas das pistas, que sí que teñen erviña, pero dentro non entraban. Entonces, nos colaboramos con eles, empezamos a cerrar parcelas de pinos ou de cachos de pistas e todo eso, para que as cabras limpiarlles as silvas, así poder permitir que despois os cabalos sí que poderan entrar a pacer polo medio e así poder manter limpios os pinos e todo eso. Agora eles, despois, cando xa viron que nos metíamos as cabras e que funcionaba, empezaron a meter tamén eles unha parte compraron cabras galegas para intentar tamén gestionalas eles. Entonces, nun primeiro momento nos tiñamos as nosas cabras en becerrea e levábamos nunha época do ano a pacer ali. E agora teñen unhas cuantas eles que son súas e están ali todo o ano, e despois nos en certas épocas do ano tamén, se a comida é moi abundante e non dan limpiado, levamos todo o que sería o noso rebaño ali a limpiar os pinos e a seguir facendo o que estábamos facendo. Vale, quédanos Uxía Salvatierra, que está en clase, sale a unha, entón, bueno, queda un minuto, pero tampouco vamos presionar aí para que veña e xa nos fale. Eu teño moitas ganas de coñecela, a verdade, porque non a coñecín, sei que é de aquí estudante, pero Alejandro é o pai, claro, porque, bueno, pero tampouco está por aquí, non? Sí, porque non, eu vou contar eu. Bueno, este é un caso un pouco especial que me tocou a min na vida. Eu conocí o pai de Alejandra, sobre todo un primo do pai, pois era compañeiro meu. Entón, o rapaz, pois, un rapaz moi novo, empezou a traballaba por ali nunha granxa en Pastoriza, e un día viñeron el falaba conmigo, e claro, a única opción era poñer unhas ovellas, alugabanlle unhas fincas e poñer unhas ovellas, porque era o único que se podía pagar, non? Entón, claro, pero a mai e a tía estaban preocupadísimas co tema, vivían pola Coruña, a tía en Barreiros, e chega a mai e díceme que claro, que este fillo, non sei, porque claro, seu pai é empleado de Fenosa, ela funcionaria da Xunta, e dice que, e dixenlle, bueno, mira, o rapaz é un caso perdido. Dixo, xa, ese é o que a mí me parece, pero o pai non quere aceptar. O sea, estas son máis ou menos as palabras textuais, non? Entón, bueno, pois ao final era máis ou menos se lle daban autorización ou non sei se lle axudaban algo. Bueno, total, comprouse o rebaño de ovellas con un señor ali no Marco de Álvarez que chamaban Secundino. Secundino, pois unha persona xenerosa, pois colaborou con ele, deixoulle pois como 20 hectáreas ou por aí, ou 30 que tería por ali, de pastos de boa calidad. E, bueno, e ali empezou. Pero despois, por avatares da vida, emigrou cara a Ponte Nova, Neipín. Neipín é unha aldea na alta montaña de Ponte Nova, todo rodeado de eucaliptos. E, entón, cara, ali a única posibilidade é ter unha explotación diversificada. Entón, por iso é unha explotación que ten cabras. Agora son das primeiras que están utilizando os colares estes para de manexo e de situación e tal. Ten vacas fundamentalmente
vacas caldelás, ten cabalos, cabalo galego, o sea, vacas, pois 70 cabalos aproximadamente, unhas 40 ou 50 ovellas e tamén unhas 40 ou 50 cabras, non? O sea, porque claro, estamos falando de estratos moi diferentes. E despois, claro, ten outra ventaxa. Aquí sí que funcionan as telas metálicas, e que ao mellor as ovellas van facer a 20 km de distancia do que é Neipín, porque como hai moitas fincas que non se van a utilizar, entón a xente deixellas, non hai ningún problema. E despois tamén foi comprando en Neipín empezaron nunha casa que era un caserío, o sea, unhos caseiros, e acabaron comprando, etcétera, transformando, e, bueno, aparte deso, o sea, de 70 vacas, 70 cabalos, vamos poñer 50 cabras, 50 ovellas, ainda fai traballos de sustitución por aí en granxas, e fai un muxido todas as noites nunha granxa entrabada, e ainda así lle sobra tempo, non? É que as cousas hai moitas, porque el traballara en granxas, non? Pero como empezou a traballar en sustitución? Pois un día estaba eu cunha compañeira que se lle casaba unha irmá. E dice, mira, non encontramos quen nos veña a facer a sustitución e tal, estábamos nun bar. Bueno, pois nada, deixaremos a boda, iremos meu pai e máis eu muxen as vacas. Entón, vexo que entra Alejandro pola porta e xe, para que se cadra isto ten solución. E dice, tú farías isto? Ah, sí. Bueno, e a partir de aí, pues bueno, tú si, aparte de atender todo isto que decimos, sistemas, bueno, fundamentalmente o fío eléctrico, bueno, hai de todo. E algo que non sei se se ve aí, lograron, ademais con axuda da Diputación, que está no póster, pois agora hai creou salió un curro e hai unha rapa das bestas, que é a rapa das bestas de Neipín. Empezouse, bueno, antes facían artesanal así na casa, e o ano pasado foi o primeiro ano, houve máis de 1000 personas. Tamén no caso de Elba, que non o citou eles, tamén fan a rapa das bestas da Pena do Pico. E, bueno, máis ou menos, quero dicir, casi son cousas que se van enlazando, que van a azar, e sobre todo esa capacidade de adaptarse. Non que o terreno e a situación se teña que adaptar a min, eu adapto ao que hai. É o mismo caso que vimos de Teixeiro e Pistón. Empezas porque se regalan unhas cabritas e encima comen a erva e comen as silvas. E bueno, vamos. Aparte de demostrar que dice isto do silvopastoreo, pois se hai que facer, pois vamos a probar. Eso que era un caso perdido. Que eso po home era un caso perdido. Sí. Bueno, sei o que dixen eu a mai, que despois na cousa non era así. Home, ten as súas peculiaridades, como todos. Eloi, queren facer unha pregunta. Como? Si, son pechas virtuais, sí. Ben. Sí. Teno fundamentalmente nas cabras, porque eso foi unha colaboración entre Ovica e Interovic ou algo deso, non? O sea, porque, bueno, foi de alguna maneira nese momento saliulle barato os primeiros, porque tamén nos ten Mariví, verdad? O de GPS. Sí, no, pero este é virtual, o sea, funcionan, o sea, tú marcaslle o territorio que van e despois dache moita información de onde están. Claro, o problema é que cada colar... Sí, ademais dache situacións de alteración, etcétera, o que non te defende contra predadores, pero sí que che facilita moito as cousas, non? Esas cousas realmente van funcionar porque, por exemplo, eu vino en Nova Zelanda, o sea, rebaños de 600 vacas, que se muxen nunha hora,
e que as manexan o sea, ademais vacas en pastoreo e que van e veñen e conducidas por GPS. Bueno, esa é unha actividade secundaria que cando... o sea, estes animais... Bueno, eso é Alejandro e outra xente. É que hai que ser peculiar para eso, hai que ser casos perdidos. Cando hai zonas en que hai animales moi bravos, moi difíciles, que non hai forma de capturalos, e que hai... O sea, vamos, unha persona normal non é capaz de capturalos, entón estes van e captúranos. Sí. Non, porque hai que facer saneamento ou hai que sacalos dun rebaño e mandalos a matadeira, que non hai maneira de capturalos, ou que é moi perigoso. Esta xente sí que o sabe facer. Con casa e con cabalos. E bueno, é que o mundo do cabalo é outra historia, non? De que habería que ter en conta de cara ao futuro, sobre todo no control da matogueira, e despois non había máis que ver. Fai mañá unha semana Mondoñedo, e non vos quero contar a Praza da Catedral como estaba. O sea, o que iso pode supoñer, non? A parte de que concretamente o tema, para min pareceme que o paradigma, como foi hasta agora, dos incendios, non? O sea, que de control de incendios, que eu outro día estuve nunha reunión en Ourense con axentes ambientais e tal, vamos... O chip está cambiando de que a única posibilidade é a recuperación das actividades agrogandeiras. O resto, e a política, o sea, os que teñen floresta en plan productivo, que se olviden de que van a ser protegidos polas brigadas e por todo eso. Que eso vai ser protexer núcleos e punto, se acabou. A cousa é así. O que conte con outra cousa, pois, o sea, un concello como o da Pontenova é un dos concellos que pode arder en calquer momento todo. Quedaría isto. Salvalle o clima. Salvalle o clima que ten. Cada vez salvalle menos. Pero cada vez menos. Porque agora xa non hai... Bueno, na reunión que houve o mes pasado, hai justamente un mes, aquí da reunión da Sociedade Española de Pastos, houve unha intervención de un tal Víctor Resco, me parece que era, que me deixou impresionado, o sea, 2.000 de hectáreas que se poden queimar en media hora ou así. Cuidado. No, está ben. Xa vos o que fai esta xente, que o ano pasado viñeron estudiantes de unha escola de agricultura holandesa, de Dronten, non? Eu acompaño casi todos os anos, non? E o ano pasado dixen, vamos cambiar un pouco, vamos ver as zonas, en fin, o que hai por aí, o máis leiteiro e tal, e fomos á Pontenova. Ali hai unha explotación de leite, hai varias, pero concretamente hai unha que é en pastoreo, e, bueno, uns terrenos que aquilo impresionaba. Despois fomos a este. E cando esta rapaza, Uxía, fala inglés bastante ben, non? E entonces chegamos a un deses despeñadeiros, estaban as cabras e as bestas alá abaixo, e preguntaban, bueno, pero como baixades aí? E dice, non, dicíalle Uxía, non, baixamos no cabalo. Como? Claro, era inconcebible para os... Aquí está, veña. Este é Uxía. Hola. É que estábamos falando así. Este é o xeito da tierra, porque non coñece, tampouco coñecía, pero... Bueno, pois falvos... Bueno, pois vou falar un pouco da miña ganadería, que empezou meu pai. Comezamos un pouco, primeiro con fincas alquiladas na pastoriza. E comezamos con ovellas. E tiñemos, pois, chegamos a ter casi 400 ou así,
bueno, vendíamos os cordeiros, iso. Que viña atacar porque viña correr. Que foi todo moi... Bueno, pois pouco a pouco trasladámonos a Neipín, que é un pobo da Ponte Nova, é un pobo de montaña, e comezamos a adquirir fincas, e claro, eran todas pois fincas basicamente a monte, con moito toxo, moita xesta, e bueno, pois o que fixemos foi facer queimas controladas e logo sembrar. E, bueno, pouco a pouco fomos creando pradeiras, porque aí, bueno, o terreo dáse moi mal prácticamente todo, hai fincas plantadas con eucalipto, pero que moi mal, quero dicir, non se dá ben, e, bueno, pouco a pouco, co noso manexo, pois fomos creando, e que fora un pouco máis fácil crear unha ganadería nese sitio onde casi nin os tractores suben, fai falta, bueno, pois é complicado. E, bueno, tamén cos animais que temos nós, que temos vacas, temos ovellas, temos cabras e bestas no monte. E, bueno, optamos por unha raza de vacas bastante rústica, que se adapta bastante ben ao noso terreo, que é a Caldelá. E tamén levamos fincas máis hacia o pobo, que son fincas, bueno, que as alquilamos, e aí tamén temos vacas, bueno, rubias galegas, e, bueno, as caldelas, en resumen, son as que mellor se nos adaptan arriba ao terreo e estamos moi contentas con ela. Os becerros, bueno, vendémonos normalmente de pasteros, xa pa cebar. E, bueno, algunha vez temos cebado algún, pero non é o noso... non nos sabemos facer. Respecto ás bestas, tamén temos bestas PRG, pura raza galega, que tamén van moi ben, sobre todo, para amansar as fincas, antes de comezar co das queimas e todo, de máis hora das queimas está algo máis complicado facelo. Entón, cas bestas amansamos o terreo, ademais que se adaptan moi ben. Temos algún problema co lobo con elas, porque son algo máis vulnerables, pero bueno, pouco a pouco fomos facendo, ampliando, e agora temos prácticamente 100, así contando os potros e tal. E, bueno, cas cabras, máis do mismo. Tamén amansamos e botámolas hacia o monte, pois son os mellores desbrazadores que temos na explotación. Agora integramos os collares con geolocalización, pois témolas moito máis controladas, porque antes a verdade é que era bastante complicado, porque para telas no sitio non era moi fácil, pero agora cos collares sabemos sempre onde están, marcámosles nosas as franxas, onde queremos que estean, non se moven a verdade do sitio, moi ben. Bueno, coas ovellas tamén témolas, sobre todo nos pastos, non as temos tanto no monte, témolas sempre, prácticamente sempre nos pastos, e vamos cambiándoas según o necesiten. Bueno, coas cabras e coas ovellas temos mastines sempre, polo rollo do lobo, e para os potros probamos tamén os collares inhibidores. Bueno, tampouco é un cambio radical, o sea, non é que xa non teñamos ataques de lobo pelos collares, pero algo sí que se nota. Bueno, pouco a pouco, as fincas así que ao principio estaban bastante a monte, pois fómolas poñendo bastante ben, e a verdade é que creamos como bastante terreo, que agora é moito máis fácil, levámoslo moito máis fácil. E todo gracias a eso, a intercalar os animais. As bestas axúdanos e as cabras a primeiro preparar algo terreo, e logo vamos metendo, según está mellor, vacas e creando ese pasto. Bueno, tamén destacar que fixemos, ou estamos facendo, xa levamos 2 anos facendo unha rapa, que facémola cas nosas bestas. Bueno, ao principio era como unha reunión entre amigos que pouco a pouco foi sendo, bueno, pois un evento xa máis formal. A verdade é con bastante éxito. Pois tamén para enseñarlle á xente máis nova que se pode vir ao rural facer actividades, e que é unha tradición que non queremos que se perda tampouco. Bueno, tamén falar que o manexo das vacas e dos cabalos facémolo a cabalo, cos cabalos de montura,
porque, bueno, os animais non se estresan, a verdade é que nos vai bastante ben, é algo que non se sabe facer, ou polo menos por aquí é raro, pero bueno, tendo os animais no monte, cos cabalos, realizamos un manexo bastante ben. Pois non sei que máis dicir.